A Consellería do Medio Rural publica hoxe no Diario Oficial de Galicia unha resolución coa que se reforzan as medidas preventivas co fin de protexer a cabana gandeira galega da dermatose nodular contaxiosa. Neste sentido, todos aqueles bovinos que procedan de explotacións localizadas fora de Galicia deberán ser sometidos a unha vixilancia veterinaria oficial dunha duración mínima de 21 días naturais desde a súa data de incorporación á explotación de destino en Galicia. Por outra banda, a totalidade dos animais das granxas que incorporen bovinos procedentes doutra parte do territorio español ou mesmo do estranxeiro quedarán inmovilizados tamén durante eses 21 días de xeito preventivo. Esta inmovilización afectará aos bovinos presentes na explotación na data de entrada dos novos animais. Así mesmo, establécese como obrigatorio desinsectar todos os bovinos presentes na explotación a que se incorporen estes animais, así como todos os vehículos de transporte de gando que realicen movementos de entrada a Galicia. Cabe sinalar que os servizos veterinarios oficiais da Consellería do Medio Rural van realizar todas as actuacións necesarias de inmovilización das explotacións, vixilancia sanitaria, comprobación da correcta desinsectación, control das condicións de limpeza e desinsectación de vehículos. Estas medidas estarán vixentes a partir de hoxe, 23 de outubro, e durante os próximos 30 días naturais, e a resolución vai poder prorrogarse de acordo coa evolución epidemiolóxica da enfermidade. Esta doenza é unha enfermidade vírica moi contaxiosa que implica importantes perxuizos tanto nas explotacións afectadas como a nivel xeral no sector bovino dun territorio no que se notifique a súa presenza. Despois temos todo cruce, sabes? Rubia con limusín,